Saúdos, que tal? Benvidos a No Foco. España sufriu esta semana un apagamento masivo que colapsou o país durante 24 horas. Foi a maior crise enerxética da historia e as causas aínda non están claras. A crónica da apagada deixa imaxes e situacións que parecían impensables. A rede eléctrica colapsou en 5 segundos. Eran as 12:33 do 28 de abril. Por primeira vez na historia, España quedou en cero enerxético. Só se libraron as illas. Toda a península, máis de 43 millóns de persoas, e tamén Portugal, quedaron sen electricidade. Estaba en casa y de repente se fue la luz y quedamos así. Bajé un momento y vi la gente preguntando. Yo pensé, pregunta al vecino del frente del edificio, ¿hay luz? No, no hay luz. Entonces fue general. Sí, pero bueno, a ver, esperemos que esto sea algo puntual también. No vamos a darle imaginación tipo película de terror, pero bueno, sí que es preocupante. Estamos tranquilas. De momento no cunde el pánico. Más preocupadas por hospitales, aviones, pensando en ese tipo de servicios y negocios pues que están más fastidiados que nosotras, desde luego. Eso es. En momentos como este en el que pues eso, ves que el mundo como que se para. Ninguén acertaba a saber as consecuencias do que estaba sucedendo, pero o caos foi pouco a pouco apoderándose de todo, principalmente nas cidades. Sen semáforos, complicouse a circulación. Oficinas e comercios tiveron que pechar. Os de alimentación esgotaron en poucas horas a mercadoría. Bueno, algo para picar, pero tampoco uno puede hacer la cena ni nada hoy. Tengo la suerte que en casa tengo bombona de gas, entonces ya pude cocinar, pero aún así para la cena y tal, pues a buscar algo. A telefonía móvil empezou a fallar. Os caixeiros deixaron de funcionar. A maioría das gasolineiras tamén. As autoridades advertiron que levaría horas restablecer a enerxía e foise creando unha especie de psicose colectiva. Generó un caos y una crisis mental enorme y como si viniera la Tercera Guerra Mundial y la gente empezó a venir a echar combustible como si no hubiera un mañana, garrafas, coches, furgonetas, camiones, caravanas. Onde máis afectou o apagamento foi no transporte, sobre todo no ferroviario, que colapsou por completo. Os trens pararon de repente, moitos no medio das vías ou mesmo dentro dos túneles. Uns 35.000 pasaxeiros quedaron atrapados e tiveron que ser auxiliados polos servizos de emerxencias. Teníamos el problema de que la gente se asfixiaba de calor porque no había aire acondicionado con 24 grados en la calle. Tuvimos que parar 3 veces. Renfe suspendeu a circulación e habilitou 20 estacións por toda España para que os viaxeiros puideran facer noite. Resistiron mellor os aeroportos, que conseguiron manter a actividade case ao 100% grazas a potentes grupos electróxenos. O mesmo que os hospitais, especialmente preparados para situacións de emerxencia. Afortunadamente el hospital era una isla con energía, no hubo falta de energía en ningún momento y teníamos energía en teoría para 48 horas. A electricidade foise recuperando progresivamente e por zonas. Pero a maioría da poboación camiñaba inevitablemente cara á noite máis escura. A normalidade non se recuperou de todo ata 24 horas despois, cando se restableceu nun tempo récord o 100% do servizo. O episodio pechado queda por avaliar as consecuencias económicas do grande apagamento e, sobre todo, concretar as causas para poñer medidas. O Goberno anunciou que vai abrir unha investigación independente. A Unión Europea tamén. En Europa houbo 3 grandes apagadas neste século. Só a de Suíza en 2003 afectou máis poboación que a que acaba de sufrir España.